abandonadas que prometeu o señor Samuel Juárez? Onde está o cumprimento do acordo asinado polo señor Feijóo con os sindicatos agrarios para a movilidade de terras? Onde están os resultados? Pero, pues, os resultados, non sei se o Bloque Nacionalista Galego ten contactos no Instituto Nacional de Estadística, pero xusto hoxe publican os datos da superficie agraria útil de Galicia. E unha vez máis confirman que seguimos empeorando. Tanto da, aquí podese dicir tal que todos. Outro día a conselleira falou de 14 hectáreas por explotación, os datos volven a reafirmar que está sobre 8 hectáreas por explotación, tanto da o rigor cotiza a baixa neste Parlamento. Pero os resultados é que cada vez perdemos máis superficie agraria. Unha superficie agraria vital para calquer país, para a súa propia soberanía alimentaria. Soberanía alimentaria, que para o Partido Popular de Galicia falar desto é un atraso, pero ningún país desenvolvido, desprotexe as súas terras como desprotexe este país. Ningún país desenvolvido desprotexe a súa agricultura como se desprotexe neste país. E seguimos, polo tanto, 2013, finais de 2013, datos de 2013, seguimos empeorando os datos. Polo tanto, asuman as responsabilidades das súas políticas. Os motivos están máis que estudiados. Motivos están pola competencia coforestal, sigue gañando terreno forestal sobre a superficie agraria, porque vostedes siguen priorizando forestal sobre a superficie agraria, a competencia coa urbanización, urbanización que ten comido moita superficie con alto valor agrario, pero vostedes siguen. Nun país con 300.000 viviendas baldías, a nova lei do solo permite xeralmente recalificar terrenos para seguir destruindo terrenos con alto valor económico, entre outras cousas, para construir vivendas baleiras para despois a súa vez botar a xente das súas casas. Eso, unha baixa fiscalidade que vostedes nunca se atreveron a tomar, falla de información, etc. Porque hai un artigo dunha persoa, Francisco Ónega, que fala sobre territorio e que di que para solucionar estes problemas non vale coa dogacracia. E é un término moi acertado, que é o único que vostedes fan, a dogacracia. O este problema non se resolve creando unha nova lei da estrutura agraria, unha nova lei de concentración parcelaria, unha lei de movilidade de terras solamente. Hai que poner recursos humanos e recursos económicos para levar a cabo. Se vostedes publican o DOGA e xa cumpriron, olvídense de resolver este problema. E é o que vostedes están facendo, anunciar. Xa temos lei de estrutura agraria, xa por arte de marcha se vai a solucionar o problema. Non, porque vostedes, o seu objetivo non é solucionar este problema a medio e longo prazo. O seu objetivo é o día a día manterse no poder, anuncios publicitarios que nunca chegan a ningún término. Ese é o interés que vostedes teñen, porque incluso vostedes con este tema no goberno bipartito se comportaron cunha falta de lealdade ao país enorme, porque utilizaron con bastante baixeza cando se intentou poñer aquí medidas para solucionar un problema estrutural histórico deste país. E vostedes utilizaron os concellos do rural para asustar a xente. Con un Partido Popular así non pode haber proxecto de futuro para este país, porque vostedes dinamitaron a posibilidade de facer un sistema que non estaba pensado só para os votantes do Bloque Nacionalista Galego, nin do Partido Socialista, nin do Partido Popular. Estaba pensado para resolver un problema estrutural deste país. E vostedes podían facer en Gádegas modificación, pero vostedes utilizaron para intentar ganar unhas eleccións de un xeito desleal. Vostedes permitiron, e siga permitir, urbanización difusa, reforestación de terras agrarias, abandono. Pero eso sí, dentro de pouco, a consellera de Medio Rural facerá unha roda de prensa dicindo que van a aprobar unha lei de mellora da estrutura agraria. E mentras vostedes condenan os gandeiros deste país que fixeron un gran esforzo en prepararse, en investir en tecnoloxía, en investir en cota, en que vostedes non solucionan os problemas que tienen que solucionar vostedes. E teñen os costes de producción máis altos de Europa por culpa do que deixaron de facer vostedes en todos estes anos. Nada máis e moitas. Imos apoiar a vosotros.